o 25 de setembro, celébranse eleccións ao Parlamento de Galicia. Se resides de forma permanente no estranxeiro e estás inscrito no censo de residentes ausentes, tes que cubrir a solicitude oficial para votar e remitila ata o 5 de setembro por fax ou por correo. Tras recibir a documentación, terás ata o día 20 de setembro, incluído, para remitila por correo. Alternativamente, poderás depositar o teu voto en urna nas dependencias consulares entre o 21 e o 23 de setembro. Se tes algunha dúbida, podes informarte no teléfono gratuito 900-82-0916 ou na páxina web www.xunta.gal. 25 de setembro, eleccións ao Parlamento de Galicia.